2024 pues como una de las actividades que más repercusión está teniendo ahora mismo en salud pública, que es la campaña de inmunización frente al virus respiratorio sincitial, donde Galicia ha sido pionera, y también os mostramos los resultados preliminares de esta campaña. Tengo conmigo a Susana Miras Carballal, la jefa de servicio de control de enfermedades transmisibles. Como sabéis, ella es enfermera y lleva ya al frente del servicio unos años. Nos va a explicar en qué consistió la campaña y los primeros datos que estamos obteniendo de la vigilancia epidemiológica del virus. Vale, bueno, bo día a todos. Bueno, como comentou Marta, pues bueno, vamos a resaltar os aspectos fundamentais que se levaron a cabo nesta campaña de inmunización fronte ao virus respiratorio sincitial e os primeiros resultados que temos xa publicados, ¿no? Ben, en primeiro lugar, explicar en que consiste, non, isto do anticorpo e da inmunización. Bueno, pois como ben comenta aí na pantalla, trátase dunha inmunización e non dunha vacinación como estamos acostumados, non? Ainda que no día a día a veces pois chamamos a este anticorpo, chamamos de vacina, pero en realidad é que non é unha vacina, é un anticorpo cunha vida media ampliada, e deste xeito consegues unha protección directa frente á enfermedade grave por VRS. É dicir, nas vacinas habituais temos que esperar a que o lactante xere os anticorpos e deste xeito xos introducimos directamente, non? O nome comercial é Beiflor. Vale. Esta inmunización está incluída no calendario ao largo de toda a vida, que tivo que modificar o seu nome precisamente por isto, porque pasou de chamarse calendario de vacinación a calendario de inmunización, porque xa incluye un produto que non é unha vacina, senón que... Ahora me sale, pero por eso chamamos calendario de inmunización. A ver, disculpad, hay personas que tienen el micro abierto. Creo que podemos silenciarlo nosotros. Así que agradeceríamos... Ahora cerrar por el ordenador. Pero está conectado. En la... Me suena que tiene una central. Cintia. Están en la pantalla, donde me habían dicho que no los conectaran en el ordenador, que los conectaran en la pantalla. A ver, por favor, ¿es India o Sinda o...? Creo que lo podemos... Sí. Desconecto, conecto. A ver. ¿Cómo se silenció? No. Salen por el ordenador. Es igual, está mirando todo la... Bueno, pues nada. Venga. Continuamos, pero os agradeceríamos que apagaréis los micros. Yo creo que se puede silenciar, pero no sabía cómo. Bueno, vale, como decíamos, ¿a qué foi dirixida esta campaña de inmunización? Bueno, o inicio da campaña foi a partir do 25 de setembro e vai ser un de marzo de 2024. Por tanto, todos os nenos e nenas que naceran a partir do 25 de setembro van a inmunizar. Si lo enchufo en el monitor no me va a ir tampoco, ¿no? Si enchufo los cascos en el monitor, en el ordenador tampoco me va a ir. A ver, bloquea. Ya están. Ay. Ahora no sale por ningún lado. No sale por ningún lado. Silenciar. Estoy silenciando. Ahora, venga, vale. Ben, como decía, estes nenos que nacen en campaña, é dicir, do 25 de setembro, que foi cando comezou a campaña, ata o 31 de xaneiro, de marzo, que cando se vai a estender, inmunizaránse tras o nacemento, non? Por outro lado, tamén se vai inmunizar a un colectivo que chamamos o cachabo, ou recatación, que son aqueles nenos e nenas que naceron antes da campaña, é dicir, antes do 25 de setembro. E pola súa alta vulnerabilidade, colles aqueles nenos e nenas menores de 6 meses. Por tanto, todos os nacidos dende o 1 de abril ao 24 de setembro tamén recibirán o anticorpo. E, por outro lado, todos os prematuros e aqueles nenos e nenas con alto risco de enfermedade grave por VRS, que son aqueles que teñen estas patoloxías que vemos no cadro verde da pantalla, non? Que son cardiopatías conxénitas, displasia broncopulmonar, inmunodepresión grave, arreglos conxénitos do metabolismo, síndromes xenéticas, etc. É dicir, son patoloxías que unha infección por VRS supondría un ingreso e unha enfermidade grave precisamente polo VRS, non?
Ben, como decía, cales son as datas da campaña e como se foi organizando? Bueno, pois a campaña oficialmente comezou o 25 de setembro de 2023. Por tanto, desde este momento vais inmunizar a todos os nenos e nenas que naceron desde este momento, como comentábamos anteriormente, hasta o 31 de marzo. A maiores, os nenos que nazcan durante estas datas, vamos a inmunizar tamén a unha pequena recatación, que decíamos, os nenos menores de 6 meses. Isto é, os que naceron dende o 1 de abril ao 24 de setembro. Eses nenos empezaronse a inmunizar o día 1 de outubro. E tamén os grupos de risco, que sí que teñen a inmunización durante todo o proceso da campaña, precisamente por ter ese risco elevado de enfermedade grave por VRS. Como foi a sistemática da campaña? O que íbamos xa adiantando. Os nados en campaña íbanse inmunizando tras o nacemento, tanto en hospitais públicos como privados, sempre do xeito máis precoz posible, é dicir, entre as primeiras 24 e 48 horas. Se o lactante, o neonato estaba ingresado por algunha complicación, por prematuridade, etc., pues sempre se esperaba a que estivese máis estable ou antes da alta para administrarlle o anticorpo. O catch-up, esa recatación da que falábamos, é dicir, os nenos nados antes de campaña pero que teñen menos de 6 meses. Bueno, pois empezáronse a citar nos hospitais públicos a partir do 1 de outubro. Durante os primeiros 15 días de outubro citáronse de forma proactiva en todos os hospitais e despois, unha vez que pasaron eses 15 días, deuselle tamén a opción de pedir cita nos centros de cabeceira de atención primaria. Isto estendeuse hasta finais de novembro aproximadamente. Porque unha vez que pasou este tempo, pois estes nenos xa tiñan unha idade elevada e xa demos por finalizada esta recatación, quedando só a vacinación para os nados en campaña. E tamén os prematuros e os nenos de alto risco, como dixemos, citáronse tamén de forma proactiva por parte das áreas sanitarias a partir do 25 de setembro, xa se deron todos por inmunizados no mes de outubro. Vale, en canto á presentación e administración, como dicíamos, son moi comercial e beifortos, hai dous tipos de presentación según o peso do lactante. Se pesa menos de 5 kilos hai que administrar a doses de 50 miligramos e se pesa 5 ou máis kilos a de 100 miligramos. A conservación e a administración deste anticorpo é igual que calquera outra vacina. É unha xeringa precargada que se administra intramuscular na coxa do lactante e almacenase en neveira entre 2 e 8 grados, co cal non ten ninguna dificultade en relación coas demais vacinas, non? En canto á pauta, bueno, pois é unha dose en xeral na tempada, tanto para os nados en campaña, a recatación, o prematuro, a excepción daqueles nenos de alto risco que comentábamos antes, que inmunizáronse por primeira vez nesta tempada e se para a seguinte tempada ainda non cumpriron os 24 meses, que a data límite que autoriza a administración por ficha técnica, volveríase a administrar outra dose. E agora nada, vamos a dar brevemente os primeiros resultados que temos a día de hoxe. Bueno, realmente son hasta o día 14 de xaneiro isto que temos publicado, porque actualízanse unha vez a semana, hai un informe moi completo que está publicado na página web de Saúde Pública. Teríades que entrar no apartado de enfermedades transmisibles e donde pon infeccións respiratorias agudas, entramos aí e vemos un apartado que fala de VRS e aí vemos o informe semanal. Bueno, pois vemos que temos un total de 10.776 doses administradas, ¿no? Vemos que son casi 350 en grupos de risco, 6.229 en recatación e 4.200 en campaña. Vale, os datos de cobertura en catch-up. Ahora mesmo temos unha cobertura do 85,5%, tendo en conta o noso denominador que teríamos de persoas a recatar en catch-up. Vemos aí a diferencia por áreas sanitarias. En canto aos nados en campaña, temos unha cobertura do 92,7%. Tamén vemos aí un pouco a distribución nas diferentes áreas sanitarias. Ben, e agora vamos a comentar brevemente como se está comportando a onda do VRS relacionada ca inmunización e cos ingresos, non? E aquí nesta gráfica podemos ver como está evolucionando o VRS nesta tempada. Na línea azul vemos como foi a tempada pasada e nas franxas de barras de azul claro vemos a deste ano. Como vemos, o pico é similar. O ano pasado tivemos os cifras máis altas no mes de novembro, agora está xa a curva en descenso, por tanto vemos que está habendo unha onda de VRS similar á tempada pasada. En canto ás hospitalizacións, aquí vemos dúas gráficas, as hospitalizacións por semana, á esquerda e á dereita as hospitalizacións de xeito acumulado. Son hospitalizacións de nenos nacidos entre abril e setembro, é dicir, aqueles nenos que naceron antes da campaña de VRS.
Como vemos realmente, comparando os ingresos deste ano, que son as barras naranxas, comparando coas gráficas que vemos aí, coas liñas de tempadas anteriores, que se excluíron as tempadas pandémicas porque non había datos, por tanto era un sesgo, excluindo esas, vemos que realmente os ingresos deste ano son extremadamente baixos con respecto aos anos, ás tempadas anteriores. Si nos vamos aos lactantes menores de 2 meses, similar, exactamente o mismo. Vemos unha diferencia abismal de ingresos en lactantes menores de 2 meses por VRS. E se nos vamos aos de menores de 6 meses, exactamente o mesmo. Vale, pero que sucede nas hospitalizacións daqueles nenos que xa pasaron algunha tempada de VRS? É dicir, os nenos que non tiveron inmunización nesta tempada porque xa habían nacido antes de abril do 2023, é dicir, aqueles que naceron entre abril do 2022 e marzo do 2023, por tanto, que se están enfrontando a súa segunda tempada do VRS. Pois vemos nas columnas, nas barras, perdón, naranxas aí, que sí que están ingresando de xeito similar ou incluso superior a outras tempadas. Isto, por tanto, que nos quere decir? Volvendo a comparar a mesma gráfica dos lactantes nacidos antes desta tempada, pero que sí se inmunizaron fronte ao VRS. Pois vemos que os que están inmunizados fronte ao VRS realmente non están ingresando e os que non están inmunizados porque xa están na súa segunda tempada sí que están ingresando como xa o facían antes, é dicir, sempre en menor proporción, evidentemente, porque como sabedes, o maior ingreso de VRS está entre nos menores de 4 e 6 meses, é dicir, nenos máis grandes, aínda que sí evidentemente ingresan, pero non coa mesma incidencia, pero están ingresando de forma similar a como facían. En cambio, a curva do VRS vimos que este ano que é igual a outros anos, é dicir, non é que haiga menos VRS que nas tempadas anteriores. Nada, por último, simplemente comentar tamén que tamén aparece no informe que podedes revisar as tasas acumuladas de hospitalización en maiores de 60 anos, é dicir, bueno, pois tamén o VRS está presente en maiores de 60 anos, é dicir, en moita menor proporción, porque como vedes aí a gráfica, os ingresos están convertidos en un valor moito máis pequeno, pero bueno, que sigue sendo unha hospitalización pois similar a outras tempadas e incluso superior con respecto, por exemplo, a do 17 ou a do 18. Entón, bueno, pois o que podemos concluir así dun xeito moi preliminar é que parece que, bueno, pois esta campaña de inmunización fronte ao VRS pois que está funcionando e que realmente aqueles nenos que se inmunizaron pois que non están ingresando como se o facían anteriormente. E pola miña parte, pois nada máis. Y efectivamente, como dice Susana, aunque son resultados preliminares, pues aquí se ve el impacto en la vida real de una intervención de salud pública, ¿no? Una decisión, cómo se inmunizaron unos niños, y gracias a los sistemas de vigilancia, pues estamos viendo ya los efectos de esa protección. Como os dijo, cada semana se actualiza el informe en la página web. Y bueno, la verdad es que es una campaña y es una estrategia, una intervención que está teniendo mucha repercusión a nivel nacional y mundial. Pues nada, hasta aquí la sesión de hoy. Y nada, os invito a la siguiente. El martes que viene pues vendrá Silvia Suárez Luque a hablarnos también de la importante iniciativa innovadora de sanidad de Mediaverso. Pues hasta el martes que viene.